Os maios é o nome dunha festa popular galega que forma parte do chamado ciclo do maio, época de exhalación da natureza, ao comezo da primavera, cuxos orixes se remontan á civilización prerromana. Os maios son unhas estruturas tradicionalmente inspiradas nas formas dos árbores, pero que adoitan na actualidade formas máis variadas, con adornos de flores, follas e froitos. A súa celebración ven sendo ao redor do día 1 de maio. Durante a festividade realízase representacións, bailes e cantos ao redor dos maios. Na súa manifestación máis habitual, a festa consiste en realizar diversas representacións ao redor dun árbore ou escultura, chamada maio. Consiste nun armazón, un esqueleto de paus ou tablas de forma cónica ou piramidal, recuberto de tea metálica ou arpillera, que se cobre da herba, xestas, e despois adórnase con flores, follas e froitos. Na parte alta remátase cunha cruz. O armazón vai sobre unha plataforma a modo de camilla para que permita transportar o maio polas rúas. Acompañado aos maios sempre van nenos e nenas disfrazados que tamén se chaman maios e maias, adornados con flores, follas ou ramas e cunha coroa de flores na cabeza, que danzan e cantan coplas populares ou cantigas mentres camiñan ao redor da escultura, acompañados da percusión de 2 paus. Era habitual pedir aos asistentes de aguinaldo que por Lugo e Ourense solía consistir en un puñado de castañas, maiolas, castañas secas, noces, abelás, substituídos hoxe por diñeiro. Esta celebración é común en moitas outras partes de España e Europa. Existen variantes similares da mesma festividade. A súa orixe está vinculada á manipulación da natureza por parte do ser humano. Cantigas. Había 2 tipos de cantigas para cantar ao redor dos maios. As composicións tradicionais que se aprenden e repiten de ano en ano e máis habituais son os textos que se escriben para cada ano, recollendo feitos actuais e cada vez máis críticas políticas. Estas coplas imprimíanse en follas soltas que se vendían aos asistentes. O Museo de Pontevedra e a Biblioteca Viantelosei na Deputación de Ourense conservan amplias coleccións que se cantaron ao longo do século XX, algunha copla do cancioneiro tradicional. Este é o maio. Que maiño é? Este é o maio que anda de pé. Levántate, maio, que tanto dormiches, pasou o inverno e non o sentiches. Aí ven o maio, para Vilariño, aí ven o maio, sai o camiño. E vistes o maio, vístelo ben, xa que non o vistes, valeivos ben. Aínda que